bueno, eu tiña a sensación, e unha sensación creo que compartida, de que hoxe Miguel Fernández non necesita ningún tipo de ratificación, non? Pero en todo caso estou convencido de que será o próximo candidato na cidade de Lugo, sí, sí, sin lugar a dúbidas. Entonces non vai haber primarias en Lugo. Entonces eu creo que o próximo candidato será Miguel Fernández, sin lugar a dúbidas. Eu creo que esas ratificacións hoxe non a necesita. Hai que ratificar a quen necesita unha ratificación. Miguel Fernández, afortunadamente, non necesita esa ratificación máis alá do mecanismo que se utilice para o nomeamento de candidatos. E van recuperar Lugo? Bueno, totalmente, non lle capa a menor duda. Nos vamos a traballar, ademais, desde o primeiro momento para que, efectivamente, esa liña que se rompe ahora con ese acto indigno, rexeitado pola inmensa maioría dos ciudadanos, volva a ser un sono que lle dure a algús solamente menos dun ano. A previsión é facelo en xuño. Queremos anticiparnos ademais en ese, a todo o proceso de renovación que virá despois xa en pleno brao, pero nos cumpliremos este ano non coa obrigación de ter 2 comités nacionais, que é a que temos reflexado nos estatutos por ano, sino que vamos a previsiblemente ter do orden de 3 ou 4 comités nacionais neste ano. Tuvemos un inicial en xaneiro, na segunda quincena de xaneiro, agora teremos un en xuño e posteriormente no segundo semestre implementaremos todo o simposio municipal, a conferencia de igualdade, máis os comités nacionais.